as salsas guais, as salsas canónicas realmente levan poucos ingredientes, non levan unha marjama de cousas, non? Se tuveses que coller 3 cousas para facer a salsa que fose perfecta, que lle dan o sabor ese a túa vida, cal serían eses 3 elementos, digamos, que conformarían a salsa que dan o sabor a túa vida? Sería, pois eso, foder, a familia, serían os amigos, sería a carreira profesional, sería, non sei, Mm, ver que os fascistas van morrendo pouco a pouco, Eso sería decir, maravilloso. eso decir para, pues bueno, dalle un po aquí. Pero morren bellos, Os condenados agarran. Agárranse a vida, Son unha persona que non lle desexa a morte a ninguén. Bueno, Pero... a unha persoa, sí, non vou dicir a que, pero a unha persoa, porque me fixo moito mal nesta vida. Pero bueno, pero sí que adevecería pois ver esa xente como vai desaparecendo, non? Pero bueno, 3 ingredientes para facer a miña vida unha salsa perfecta, sen que repita e sen que tal. Eso, foder, eso é moi importante. No traballo, non é tan importante. No, porque eso de que el trabajo dignifica, mira, cando che pagan por facer unha cousa, inda que che guste moito, entendes? Sí. Pero o meu compañeiro, sempre o digo, ese ten que estar sempre na miña vida para aderezar o resto das salsas que veñen de fora, para estar comigo sempre, para compartir. Eso está lo dicindo porque entrou agora, está aí, está chiquitando. Sí. Está dicindo sí.